Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e benvida a José Portas, que é o presidente de Discarlus. Ahora conoceremos unha marca moi conocida, premium en carnes de vacuno. Ahora conoceremos un pouquinho máis a historia e moitos dos produtos que ten, pero antes, señor Portas, moi boa noite, benvido. Moitas gracias por estar aquí. Gracias pola invitación. E, bueno, onte se celebra un evento no Pazo de Rubiáns que ven a conformar esa... digamos que ese apoio á gastronomía galega dentro de un grupo de empresas que creaste isto fai 5 anos, que é Xuntos por Galicia, non? Sí, efectivamente, por quinto ano vamos medrando, fai 5 anos éramos 5 empresas, hoxe xa creo que onte me parece que había 18 ou 20 empresas connosco. A verdade é que o obxectivo é a promoción da cultura, da gastronomía, da cociña galega, pero dentro desta promoción tamén temos que entender que tuvemos que añadir algunha marca nacional que creemos que é demasiado importante e o suficientemente calificada como para estar aquí, porque nós é verdad que somos propietarios ou donos do 70% de grandes produtos que hai no mercado no mundo, pero non temos todos tamén. Hai cousas que se nos escapan, pois como o porco ibérico ou outras cousas. O que non quere dicir que no futuro non haixa aquí algo de porco celta. De momento ainda non está, pero bueno, nos parece ben invitar a outras empresas para xustamente isto, para a promoción da cociña, dos chefs, da cultura, da comida, bebida. Me parece que foi un acto suficientemente bonito como para refrendalo e continuar os anos que poidamos con el, sí. Claro, isto é un evento para profesionales da hostelería, donde ven todo o mundo e donde veñen, bueno, representantes de toda España, non? Os mellores restaurantes, os mellores comercializadores, etc, etc, etc. Entón, que se convirte o Pazo de Rubiáns, que ademais como un pouquiño a sede das celebracións, digamos que na capital mundial, non? Na capital española da gastronomía, non? Sí, e a máis o noso objetivo non é... hai outras festas por aí en España onde se congregan moitos chefs de estrella Michelin, non sempre benvidos, por suposto, obviamente. Esta non ten ese carácter tan lúcido de expoñer a estes grandes chefs que xa están no mercado e xa están... Esta é unha festa quizás máis indicada para todo tipo de hostelería, de gastronomía, bares, gastrotabernas, locales de viños con pequenas cousas. Por iso decidimos aportar tantas empresas de varios produtos, porque consideramos que a gastronomía non é só os restaurantes de grandes marcas, de grandes estrellas ou da guía Repsol, sino que calquer gastrobar pequeno de unha persona digamos, curiosa, as tabernas son apta a cociña popular. Estamos vendo, de feito, que nas cidades xa hai unhas tabernas e uns locais pequeniños que son espléndidos e dá gusto a tomar eses 2 ou 3 pinchos, eses 2 ou 3 platos que están concebidos allá ao futuro lles dé a eles suficientes cartas como para montar un restaurante ou 2 ou 3, pero en principio é unha festa moi popular. Queremos que sexa unha festa de benvida a todo o mundo, con cariño, con música, con producto, con ponencias, temos talleres, bueno, é unha festa fácil, digamos. Quen é Discarlus? Que é Discarlus que nace alá fai 21 anos, alá no 2005 en Madrid, con vostede e outra persona especializada na carnicería como é Carlos Ronda? Bueno, pois Discarlus é unha empresa que nace dunha aventura, pero dunha aventura de verdad. Hai que contar que é unha aventura porque meu socio e eu, inda que el de familia procede de carniceiros, el chega a Madrid igual que a min, os dous nos metemos en hostelería. El era maestro asador do molino, famoso molino en Madrid, e eu pois empecé no mundo da gastronomía, da hostelería, acabei no mundo da noite, en Pachá, no casino, en varios sitios. De casualidade, un bo día, pois ocorreseme montar unha taberna de viños no ano 98, por aí, o 99, e estaba bastante cansado. E apareceu o meu socio con un señor que se dedicaba a carne tamén, e, bueno, pois propixeronme ser comercial de carnes e tal, e a miña muller, que é unha boa pensadora, díxome, por que non aceptas coa cantidad de xente que ti conoces en Madrid, a cantidad de hosteleiros que conoces en Madrid, por que non aceptas a proposta igual temos algún sábado e domingo libre e empezamos a vivir, porque íbamos a ter o noso primeiro fillo, e foi unha especie de
pois nunca había planteado salirme da hostelería, porque era a miña profesión. E bueno, aí aceptei a proposta e xunteime con meu socio e iniciamos esta aventura pois no ano 2006, a principio de 2006, e aquí estamos con moitos, como dicen, moitas ondas, moitas olas, pero estamos aquí. Pero en menos de 20 anos se converten vostedes, Discarlux, con naves en Madrid, na nave con máis lomos de, digamos que de vaca ou de boi, de bovino, madurada de todo o mundo. Entón, eso, como se chega aí, e estamos falando de algo moi premium. Bueno, non era un propósito, chegar a ese obxectivo non era un propósito, o propósito era montar unha empresa, ter comodidade, vivir e gañar un pouco máis que ser un asalariado, digamos, non? Era un pouco o propósito dos dous e sobre todo, isto vai creo que vai na actitud das persoas, que é ser autónomo, independiente e ter un negocio. Bueno, así empezamos. O que pasa é que a medida que vamos avanzando empezamos a detectar unha cantidad de carencias no mundo cárnico. Carencias non exactamente. Veíamos que había un abanico de posibilidades terribles porque era un mundo abandonado en cuanto a publicidad, marketing, entrada no mercado, era como todo moi homoxéneo, decir, oye, isto é todo igual, aquí non hai nadie que destaque, isto vai todo igual. E entonces empezamos a pensar que é unha cousa que sempre levo refrendada comigo, que é misturar o mundo da noite, que creo que foi quizás o primeiro, para min, o mundo máis importante da publicidade, do marketing e das relacións públicas, venden da noite hacia adiante, non? A noite trasladouse agora ao día na hostelería, incluso en Madrid, pero nos tratamos de trasladar todo ese empaquetado que había, o mundo da carne, do negocio, do comercio que había, era como intentar copiar, plagiar un pouco ese formato que había de relacionar, capilarizar un pouco a todo o mundo e ter a todo o mundo conectado con algo que non iba con eles, pero darlle unha forma, digamos, darlle forma a ese moneco que tratamos de facer, que era unha empresa de carnes, pero vestida en Madrid. Sí. E carnes seleccionadas. E para seleccionar as carnes hai que seleccionar os animais, non? Sí, nós desde o primer momento, verdad, que o máis importante que tiñamos na empresa era produto top, produto premium. Non tiñamos medo ao precio, nin ao tempo, nin a nada. Sabíamos perfectamente o que queríamos. Eso quizás foi o que máis marcou esta empresa. Empezar a pagar as cousas que valían, empezar a pagalas por encima dos demais, posicionalas, obviamente mostralas, que aí é onde empeza o noso marketing importante, a necesidade de mostrar, porque a veces é verdad que a veces encontrámonos con algunhas pezas moi especiales de vacas ou de bois que había, e non, joder, que con estos precios, carallo, para vendelas era complicado. Entonces empezamos a trazar un plan de marketing, de mostrar, de enseñar, de facer algún taller, de participar cos restauradores que tamén estaban un pouco abandonados, e aí empezou unha cultura de marketing que creo que hoxe creo que é referente, está creo que moi copiada, igual non está ben decirlo, pero creo que está moi machacada, moi copiada, porque creo que marcamos unha tendencia importante neste mercado do ganado, vamos. Claro, hasta fai poucos anos, non sei se vostedes son precursores, pero hasta ahora o que se entendía era consumir a carne fresca. Entón, a carnicería, coller un chuletón, unha chuleta, o que fora, consumir a carne fresca. Estamos falando, neste caso, de bovino, pero no resto das carnes pasa un pouco o mismo. E vostedes cheguen e empezan a maduralas en cámaras de maduración, a temperatura, a humedade, para que perdan e que ganen. Claro, canto gana unha carne cando pasa un mes ou 2 meses aí? O que entendemos e o que temos asumido en España, e lógicamente en Galicia, é o xamón ibérico, o xamón bellota, porque son madurados 1 ano, 2 anos, incluso 3 anos. Claro, e iso ten unha merma de peso, ten un aumento no coste. Sí, bueno. E meter o da carne fresca en un asador con carnes maduradas, eso foi, supoño que un traballo impresionante, non?
Bueno, vou te corrigir aí, Antonio, perdóname, Veña. porque non somos precursores. É dicir, nós o que somos precursores foi de comunicalo. Ajá. Antes que nós xa había xente que maduraba carnes, Sí, pero estaba moi verde todo. o que pasa é que non se comunicaba. Vale. É verdad que tamén temos que entender, porque eu sempre diferencio, isto é como antes de Cristo e despois de Cristo, pois aquí é antes de redes sociales e despois de redes sociales. A comunicación a través de telefonía fixo moito por isto, porque antes si o había, pero non se comunicaba, comunicábase pouco, había pouca información. A verdad que despois de chegar todo o tema das redes sociales, todo isto, pois, o noso que fixemos de verdad, é verdad que perfeccionamos moito este parámetro das maduracións, pero xa existía. Pero o que si fixemos foi comunicalo, empezar a mostrar a xente por que se facía, como se facía, que orientación tiñamos en cada unha das pezas, porque non todo é o mismo, é a posibilidad de alargar no tempo esas maduracións e probar cousas novas, non? Entón, bueno, pois xa había un abanico de posibilidades para todo o público e a xente o que fai agora é interpretar todo iso que puxemos na parrilla, pois cada un chega a un restaurante e dice me gusta con 30, me gusta con 60, me gusta con 120 ou me gusta unha extra madurada con un ano ou dous, hasta hai infinidade de cousas que todavía están por baixar a terra, por certo, porque estamos bastante descolgados de controles, pero, bueno, temos a sorte de que a carne é un produto bastante resistente e pouco contaminante. Que gana unha carne madurada? Un lomo? Bueno, o primeiro que temos que decir sempre é que a maduración é un proceso químico para o consumo apto de cada un dos produtos que poñemos aí. É dicir, non hai unha data exacta para dicir, oye, un lomo falle falta 35 días. Non, non. Isto vai en torno ao peso, a grasa, o tipo de carne, a idade da vaca. Claro. Canto máis bella, máis tempo, canto máis grasa, máis tempo. Por tanto, a maduración definiríamos como ese proceso exacto de destensamento de músculos, de fibras, un disecado, digamos que é unha concentración de sabor, e poñer aptitud para que ti podas consumir ese produto. De aí a cousas que se están facendo hoxe que xa son extramaduracións ou premaduracións, digamos, volver a comer carnes frescas, porque tamén volve a haber algún ingeniero, pois bueno, pois é poñer no mercado outras cousas, pero eu parece que a maduración é justamente ese tempo exacto para que tú podas comer unha carne que sepa a carne, pero este tenra e este no seu punto ideal, digamos. Falamos de exemplares especiais, de vacas, de bois. Habitualmente a xente, unha certa porcentaxe da población pensa que Galicia que xa non ten vacas vellas ou bois, vacas vellas de 10 anos para carne, non? E como se busca eso, a mellor vaca en Galicia polas aldeiñas? Bueno, pois, como chega esa información? A xente non está moi equivocada, é verdade, efectivamente, cada vez hai menos animais. Por qué? Pois por unha razón moi fácil, porque todos os procesos de engorde, de traballo, encareceron moito, da igual, por onde collas o de combustibles, todo está moi caro. Hoxe en orde animal, encima ahora, neste momento, a xente sabemos sumar, restar e apuntar. Antigamente, acórdate de nosos avós, nosos bisavós, ou nosos pais incluso, eles tiñan unha finca, collían millo, para eles era as horas do día, o traballo era algo que se lle aportaba a vida. Era unha aportación que tiñas tú nas túas horas lectivas, digamos, para autoabastecemento. Para autoabastecemento. Entonces non había un control exacto, de decir, canto me costou isto, canto me costou. Tú con llevas millo, tú mantiñas 4 vacas se tiñas tantas veijas, se tiñas máis veijas, máis vacas e máis bois, pero non facías ese control. Hoxe non. Hoxe, como é complicado cultivar ese millo, hai que comprarlo. É comprar millo, é comprar cereal, é comprar piensos vos, valen moitos cartos. Que pasa? Que cando un pienso vale a 40 céntimos o kilo e todos os días hai que darlle 15 kilos ou 20 kilos a un boi, sabes que che costa 10 ou 15 euros, máis todo o... Entón, cando empezas a sumar todo isto diario por ano, dices, pero canto costa un boi de 10 anos? Canto costa? Non ten precio. E nós, que creemos que somos bastante honestos dentro deste mercado,
moitas veces tacháronos de encarecer as vacas e os animais en Galicia. Viñestes aquí, pois, bueno, pois, tratantes e xente de todo tipo, pois, cabreamos un pouco e dices, joder, fostes a unha casa e pagastes unha vaca 1.000 euros máis do que vale. Non, pagamos o que vale. Porque somos capaces de vendela despois a un sector quizás mellor posicionado, pero somos capaces de pagarlle a quen a cuidou un pouco máis. De feito, hoxe, xa ves que cada semana temos un récord na lonxa de Galicia, na feira, temos un récord novo, 7.000, 8.000, 9.000, 10.000, xa son cousas de capricho, como pode ser mañán un campano, e vai suceder isto, que vamos a chegar a precios desorbitados para eses animales tan especiales. Despois, estamos na segunda línea, que hai animales moi bons, pero non tan especiales, pois animales xa de cebadeiros de 12, 15, 20 vacas, e bois e tal, pois xa son diferentes. Pero ese animal cuidado nunha casa, como levamos a cabo, se tú conoces a nosa historia, desos que vas a unha casa, só hai unha vaca, desde fai 12 ou 13 anos, esa vaca non é parte da familia. Sí, esa vaca non é unha vaca calquera, por iso temos que contalo. E contalo, ademais, dunha maneira moi sutil. Non podemos contar, sacrificamos unha vaca, non, perdón, compramos unha vaca que era a diosa desa casa, que acompañou os pais, acompañou os fillos, a veces cativos, que tiñan 3 anos cando chegou esa vaca a casa, e cando marcha ten 14 ou 15 anos, e para eles é un pesar. Sucédenos en moitas casas, que a veces vamos a cargar un animal e a xente non está. Sí, Os donos da casa marchan, non queren velo. Aí tedes as chaves, collei e non queremos saber nada. Tamén nos sucede moitas veces repoñer un animal, porque xenera tanto vacío. Claro, que vos piden outro, non? Ollo, tú recorda. Bueno, é como ter un can, e cando che desaparece un can dices, joder, que faen teus fillos, teus sobrinhos ou teus irmáns? Toma, pasou isto o can, bueno, pois toma outro can para sustituir, non? Pois isto pasa en moitas casas, propoñémoslle, vouche traer un terneriño, regalocho e crío, e dentro de 5 ou 6 anos, 7, veño, e se queres mentres ti queiras, temos ese, inda que non creas, sustituye moitísimo ese vacío que deixa un animal deste tipo. E hai outra parte, bueno, lóxicamente hai a emotiva, hai a de negocio, porque ten que ser negocio, senón isto non podría funcionar, pero tamén hai a parte de, digamos que de poñer en valor esa cultura galega, donde hai unha casiña de unha persona ou de dúas, que están aí coidando unha vaquiña ou dúas, que teñen os seus prados, teñen as súas historias, que coidan esa vaca como se fora un canciño, que lle dan á mañán, que lle dan á noite, pero que aí tamén se move e se fai esa poñer en valor ese movimento rural que sempre tuvemos en Galicia, non? Bueno, nos... É unha contribución. Claro, como ben nos conoces, e como xa viñeches a moitos eventos de todo tipo da nosa empresa, como carácter divulgativo sempre temos como referente esa invitación a que todo o mundo que poida, oye, mira, estaría ben, porque isto é un negocio, ainda que non o parque é un negocio. Si ten que selo. Si tú eres capaz de conseguir... O problema é que volver ao rural é difícil e hai que apoialo moito, porque non é fácil, todos entendemos que hasta ahora viviuse mellor non, máis cómodo na cidade, non? Máis cómodo por moitos motivos, pero mellor vivirse no campo. E se hoxe eres capaz de compaxinar vivir na aldea, no campo, ou un pequeno pobo, e ao mesmo tempo xenerar ingresos suficientes para ter esa comunidade, eu estou convencido que isto é o paraíso. Correcto. Teño clarísimo. Correcto. Que pasa? Isto é o que tratamos de divulgar cada semana, e podemos facelo en cada taller que facemos, con o noso proxecto, que agora falaremos del, é intentar persuadir a todo aquel que teña a capacidade de ter un tractor, que viva cerca, que viva nun campo, que teña unha casa xa dos pais e tal, e diga, joder, vou dar este salto e quizás poida. Fáleme desa, señor Portas, aquí o tempo corre máis que do que parece cando estamos tomando un viño. Fáleme dese proxecto que está aquí ao lado en Ames, na aldea de Ferreiros, esa aldea modelo. Cal é o obxectivo? Bueno, a aldea modelo a cousa e outro proxecto que estamos montando que en Piñeiro, que é Fisterra Bovine Board. A aldea modelo é un proxecto da Xunta que nos propón
unha serie de hectáreas para soltar os animais e facer un pouco esa pantalla antilume, esa pantalla de abandono do rural que houbo durante moito tempo. Esas persoas que migraron ou marcharon e nin siquiera saben que teñen unha finca aí, todas esas fincas, pois houve un planteamiento da Xunta que nos ofreceron. Sí, bueno, pues, ao final non é un tema moi importante, a verdade que é un tema máis solidario, cariñoso, e da aportación con quen goberne. Vayamos ao das razas, entonces. Pero o outro planteamiento é o de Fisterbo Baimón, que é un proxecto que xa leva 8 anos, cerrámoslo fai 2 anos porque non era a nosa instalación, compramos unha instalación nova e inauguramos dentro de 3 ou 4 meses este novo proxecto. Este novo proxecto que consta de, sobre todo, é un área divulgativa. Está cerquiña en Santiago. Queremos, a nosa intención é que pasen todos os colexios, todos os chefs, todos os curiosos, todos os hosteleiros a ver, a aprender, a coñecer, a disfrutar, a participar do que se trata de un simulacro de unha pequena explotación rural e, sobre todo, aprender cales son as nosas razas, cales son as máis importantes, cales as menos, cales son as máis productivas, cales son as menos productivas, cales son as razas que nos rodean despois fora de Galicia, norte de Portugal, con unhas razas espléndidas, Castilla e León, Asturias. Temos que entender que non é só Galicia, estamos falando de noroeste de España, que é unha zona especial para todo este tipo. A riqueza de razas é impresionante. Entón, me parece que é importantísimo volver a recuperar, xa hai un traballo de Boaga e das ISPs, pero nos parece moi importante volver a traballar neste sentido e volver a mostrarlle a todo aquel consumidor que queira que ten aí un espacio para visitar e para aprender. Bueno, vostede é un home de Salvaterra, pero contemo pronto o proxecto da sementeira ou a festa da sementeira, que queren poñer en valor con isto, e vámonos a falar de produtos porque nos quedamos sin tempo. Bueno, eu a sementeira, sencillamente, me parece que é unha festa. Outro día vi unha subvención por aí a calquer cousa de 8 ou 10 millóns de euros, e eu dicía, de feito queixamos un pouco, dicía, para cando esas pequenas subvencións para estas festas locales, estas festas donde 30 personas traballan todo o ano, despois de traballar, dedícanlle 4 horas a montar espacios no medio do campo rural, a traballar, a colocar, a facer, bueno, de todo. Para cando temos decidido axudar a esta xente? Porque a veces non pensamos no resultado, pensamos quizás en, bueno, unha festa da aldea, non. Isto non é unha festa da aldea, unha festa como a sementeira, por exemplo, é unha festa que ten un valor territorial terrible, sobre todo nunha zona do sur de Galicia que está moi abandonada, posiblemente a máis abandonada de Galicia, porque aí nunca houbo latifundio, sempre foi minifundio, nunca se conseguiu xuntar as terras, nunca. A día de hoxe todavía temos, ainda temos aí fincas de 130 metros, de 40 metros, de 80. Non hai concentración. Non hai concentración parcelaria, polo tanto, é unha zona que morreu completamente o campo no rural. Estas festas, inda que non o parezca, son importantísimas. E ademais, teñen un carácter moi importante que é rememorar aos rapaces todo aquilo que sucedía e todo aquilo que sufriron nosos pais e nosos avós, porque o sufriron. Sí, para que nos estemos aquí. Para que nos estemos aquí. Que os rapaces vexan como se iba vestido, como se sufría, como se traballaba, por que loitaban por un marco e por un centímetro, porque era unha fila máis de millo. E como non había para comer, todo iso era esa loita que había no campo. Bueno, falando de comer, aquí hai moitos restaurantes. Chegamos ao bo. Aquí hai moitos restaurantes ao noso arredor, porque as Rías Baixas e onde estamos, pois lóxicamente pois é unha das zonas máis turísticas e onde afortunadamente temos moito restaurante e moi bo asador e que teñen produtos de Iscarlós. Pero se non é no restaurante, como podemos conseguir un chuletón, unha hamburguesa, calquer outro corte, como podemos facer? Bueno, temos unha páxina online, por suposto, sempre disponible, onde se adquiere produto de primeiro nivel, pero tamén temos, en Galicia temos máis de 60 carniceiros con un produto moi apto e moi bonito, que traballan directamente con nós, porque se sinten representados unha marca, creen na nosa labor, nesa labor humilde, seria, formal de trasladar os produtos e de darlle valor,
E a nós son dunha axuda importantísima, que os carniceiros tamén non teñen por que traballar todo con nós, pero que teñan unha pequena representación na Cámara como dicindo, temos un lomo de Iscarlux, é unha marca, é unha garantía. Se tú levas unha chuleta de Iscarlux, ten que estar garantizada. Se non está garantizada, malo para nós, porque temos un teléfono e poden apedrearnos, pero aí van os sellos, as etiquetas, efectivamente, hai moitas carnicerías. Creo que a garantía de calidade, raza, procedencia, vai todo marcado nesa D que tanto invade os escaparates. A mí me parece moi importante que estemos representados. Si agora calquera que nos este vendo a través da tele ou calquera veciño que queira solicitar, dicir, eu quero un par de chuletóns para o fin de semana e quero 8 hamburguesas e quero non sei que, e quero ver estos cortes, vostedes como llos mandan? Que garantías ten o transporte, como chega e que protocolos hai que ter unha vez que o temos na casa, na cociña, ou temos a brasa feita ou nada, facemos? Facilísimo. O sea, a compra é moi fácil, dun día, se faz un pedido un día, sabes que ao día siguiente se prepara e ao siguiente chega a casa por seguro. Un par de días. Sí, un par de días, home, tens que ter sorte, se nos dá tempo, se faz un pedido xe pronto pola mañán, igual mañán o tes en destino porque se o preparamos no día, pero normalmente non suele ser así porque temos xa bastante... Un par de días. Para que pues, pensamos para iso, o que pidas o martes telo, o xoves telo na casa, transporte frío, seguro integrados, depende da empresa que mellor traballe en cada zona, e despois importantísimo, cando che chega a casa, o que non consuma nunha semana o congelador, importantísimo. As hamburguesas que se consuman rápido, ben, senón tamén congelador. Temos que darlle un valor ao congelador moitas veces que non lle damos, pensamos que congelar unha cousa é mala, non. Cando unha cousa está fresca, o mellor formato de consumir a fresca, pero cando non se vai a consumir fresca para deixar adentro unha bolsa de vacío durante unha semana, é mellor congelar e despois descongelar, vale? Vale. E hai que descongelar na nevera. Sí, non na... Sacar un día antes en a neveriña, descongelar a modo. E despois, antes de elaborar a carne, sea pola mañá ou pola noite, 5 ou 6 horiñas fañe falta fora do plástico, nun platiño, coberta con un trapiño. Esa chuleta ten que estar 5 ou 6 horas fora temperándose. É unha brasa forte, que non se esquece. Brasa forte, senón cocemos a carne. Brasa forte. Que selle, volta por un lado, volta polo outro. Cando lle poñemos a sal? Eu despois de sellar, dese primeiro sellado, poñemos... damos a volta, eu xa lle incorporo a sal aí, porque xa a carne absorbe o que ela quere, despois de sellarse. Despois, volvemos a dar a volta, salamos outra vez, e damos outra pequena, 5 ou 6 minutiños por cada lado, unha chuleta de 2 dedos, Antonio, eso é... E despois, importantísimo, Antonio, levar a mesa cun plato que este medianamente templado, que non enfría a chuleta, que a manteña un pouquiño. E aí temos, unha vez que quitamos a carne da brasa, o chuletón, ou que quitamos a hamburguesa da plancha ou da sartén, debemos de esperar un par de minutos a que a tempere un poquinho. Como sabes, caramba, eres un profesional. No, a min gustame o... Pois sí, efectivamente, é importante despois de asar destensar, o sea, é importante que a carne estrésase. Obviamente, unha carne que está a unha temperatura a meterlle 100 ou 120 grados ou 150 grados, estrésase, importante sacala, deixala repousar 2-3 minutos e a partir de aí empezamos a cortala. Fáleme de eventos porque nos quedan un par de minutos para a entrevista, señor. Pois mira, eventos que temos o Meat and Fire en Barcelona, que iso é a capital do mundo, non? Os mundiales do chuletón. O primeiro que temos é a nosa inauguración da nova nave en Vallecas que temos posiblemente en febreiro, que vai ser unha nave 9.000 metros cuadrados, posiblemente sea a nave máis innovadora do mundo no mundo da carne, das maduracións. Cantas pezas van a colgar aí? 14.000, contamos o 15.000, sí, aproximadamente. E despois, é verdade, efectivamente, como eventos, acabamos de terminar en junio, como todos os anos, en Barcelona, no Porto, ese evento que se chama Meat and Fire, en torno a 20-25.000 personas este ano. Carne e brasa. Carne e brasa, os milleiros parrilleros do mundo, restaurantes importantísimos de Argentina, de Bolivia, de Perú, de Turquía. Temos, este ano tuvemos como invitado África, como novedade, e cada un coa súa forma de asar, con os seus utensilios, con os seus formatos, uns na terra, outros no ceo, outros en parrillas, o sea, é increíble, é un festival enorme, e vamos a Argentina 10, 11 e 12 de outubro a Buenos Aires. Bueno, esa é outra capital cárnica, ¿eh? Que estamos asustados porque temos máis demanda do normal e queren vir todos ao festival, pero xa veremos a ver que pasa así. E Galicia, a nivel de vacas e a nivel de matadeiro, que somos en España para este tipo de carnes?
Bueno, Galicia a nivel de vacas é a mellor vaca do mundo, eso é indiscutible. O sea, non Galicia, e non quero só poñer Galicia, quero poñer O norte de Portugal, non? o noroeste da península, Xa. incluindo esos 30 ou 40 kilómetros do norte de Portugal e esos 20 ou 30 kilómetros lindantes con Asturias e León, me parece que é o rincón do mundo do vacuno. Pero, se falamos de matadeiros, é dicir, e eu traballo con 35 ou 40 matadeiros de toda a Europa, que Galicia ten os 2 millores matadeiros do mundo, en trazabilidade, en saneamiento, en sanidade, en limpieza, en orden. O sea, me parece que temos 2 dos millores matadeiros do mundo, cousa que nunca se dice, que parece que sempre somos os trapalleiros. Claro, por eso lle pregunto. En algo somos os mellores. Por eso lle pregunto, bandeira en Silleda, non? Bandeira para min é o mellor matadeiro que hai no mundo. Ou un deles, non vin fora de Europa, non vin demasiado, pero en Europa posiblemente un dos mellores matadeiros. E ademais sobre das pezas máis dos animales máis exclusivos, non? Indiscutiblemente, o sea, Bandeira leva 50 anos con unha, digamos, unha capilaridade de tratantes en todo Galicia, saben hasta onde está o último animal, e nos temos a sorte de ser un cliente privilexiado nese matadeiro e acompañamos a Daniel Cochón, que é o propietario agora, acompañámoslo pois, a moitas casas a visitar, a ver, a comprar e a participar neste negocio que nos encanta. Señor Portas, ten un minuto, que chegamos ao final do chuletón, bueno, e habría que falar da Peña do Chuletón e, bueno, pero eso para outro día. Ten un minuto para dicir o que vostede queira, o que eu non lle preguntín sobre Discarluso ou a carne ou Galicia ou o que vostede queira. Bueno, pois estou grabando con Rubén Ríos, ou xa gravamos unha gran parte de píldoras por toda Galicia, nunha proposta que me fixo e que eu tamén fixen, bueno, foi un pouco así acordo, como devolución a todo o que Galicia nos aportou a empresa, porque foi moito, porque a palabra Galicia ten moito peso. Pero vostede é galego de toda a vida. Non, pero a palabra Galicia ten moito peso no mundo, non nos damos conta. Galicia calidade. Non nos sabemos vender, pero estamos grabando unhas píldoras con xente centenaria, con oficios desaparecidos, con aldeas lontanas, con cousas de mar. O sea, estamos facendo unha especie de un mix de pildoriñas de 30-40 segundos moi graciosas, que é unha forma de devolverlle a Galicia todo aquilo que nos deu. Ojalá poidamos facer ese documental que Rubén Ríos ten o soño de facer comigo, pero non comigo, sino con Discarlux e Galicia, porque ele é un vividor de Galicia como son eu, de cada rincón, de cada río, de cada pedra. Unha demanda: Galicia é pedra e auga. Cuidemos a pedra, cuidemos a auga e promocionemos máis a pedra. E as vacas. A pedra leva as vacas. Señor Portas, un placer. Gracias. Moitísimas gracias por estar esta noite connosco. Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores volvemos nun instantiño e recibimos a Sito Gómez, alcalde de Moraña. Non o perdón, moito que falar e tamén falar, entre outras cousas, da festa do Carneiro, que en Moraña, lóxicamente, é a festa tradicional e capital de Galicia, que se convertirá a finales do mes que ven. Bueno, sí, do mes que ven, porque estamos a finales de xullo da feira. Non o perdan, dentro desta tiña volvemos.